Ola, bos días a todos e todas, bos días como sempre aos ribeirenses en esta dación diaria de contas de o que é as reunións que mantemos con motivo do COVID-19. Hoxe aprobábamos o que é o tutorial para poder levar adiante o que é a fabricación das 15.000 mascarillas do material que nos teñen cedido. Esta é a mascarilla que, por outra parte, ten a posibilidade tamén de incluir filtro, e ese tutorial pois será repartido entre todos os servicios para que as mascarillas municipales pois tamén podan ser reutilizables e lavables. Por outra parte, dou conta a Policía Local das accións levadas a cabo onte, que foron 5 actas de requerimento e unha denuncia. Tamén, dentro do material escolar, onte dábamos conta do que era o reparto a 204 familias de material entregado polos seus colexios, e hoxe podemos dar conta de que xa tamén se está co reparto ou finalización do que é a entrega de 31 elementos informáticos, 22 tablets e 9 ordenadores. Por outro lado, o Concello xa está traballando no que é o plan de desescalada. Hoxe, a parte de estudiar o que é todo o plan de desescalada de servicios municipales que poden conter o que é control de temperaturas, mamparas e outra serie de elementos para que cando se restablezcan en totalidade o que é a actividade, pois estemos completamente preparados para salvaguardar a saúde tanto de funcionarios como de personas que nos visiten. Por outro lado, nós seguimos moi preocupados con todo o que é o sector servicios, hostelería, comercio, turismo activo. Eu creo que van a ser os grandes perjudicados desta crise e non os podemos deixar atrás. Por iso, hoxe acordábamos o crear un plan de traballo que se reunirá tamén telemáticamente para ir preparando un plan de desescalada local que teña coordinación co que está presentando tanto o goberno autonómico como o estatal, pero de todas formas sempre podemos incidir en medidas propias do noso Concello e axudas propias ao noso Concello. Para iso tamén se van a crear 3 grupos de traballo, un ca hostelería, outro co comercio e outro co que é o turismo activo. Creemos que con eso, pois a súa opinión pode ser moi importante para que en esa desescalada pois empecen cando antes tamén este servicio. Seguramente de outra forma, seguramente controlando aforos, seguramente controlando outros elementos de seguridade, pero non ten, creo que venta que os nosos comerciantes, os nosos hosteleiros, as nosas empresas de servicio, pois teñan que pagar o pacto de unha circunstancia que en ningún momento crearon. E por último temos, como sempre, o capítulo de vídeos, o agradecemento a toda esa xente que quer colaborar con nós. Temos o que foi unha figura do fútbol, tanto internacional con España, como en equipos como Sevilla, como Atlético de Madrid, como no Oviedo dos seus comenzos e finais, como tamén dun equipo galego como foi o Celta. Con todos estes datos, todos os amantes do fútbol sabrán que estou falando de Esteban, o porteiro asturiano. Por outra parte, hoxe, que é o día do libro, pois temos unha escritora sobre todo de novela juvenil e infantil, María Canosa Blanco. E por último, pois dentro desos personajes importantes no noso Concello, personajes que levan o nombre de Ribeira adiante, pois temos en este caso a Francisco Mareque. Francisco Mareque no seu momento foi concellal do Concello, é unha persona que dá clases na Universidade de Santiago de Compostela, pero que aparte, eu non sei se non se estará aproveitando das boas aguas que temos desta ría de Arousa, porque é o actual campeón galego de pesca deportiva. Polo tanto, Francisco, como sempre, Paco, moitas gracias por colaborar. E a todos que vos vou a decir que non sepades, quedar na casa é o mellor para os vosos. Xa levamos moito adiantado, cada vez nos queda menos, dentro de pouco serán os nosos fillos os que podan salir, pero mentras tanto o mellor que podemos facer é coidarnos. A mellor forma de coidar é quedarse na casa. A todos, moitos ánimos, moita forza e adiante como sempre. Ribeira, adiante. Hola amigos de Ribeira, soy Esteban, es jugador profesional de fútbol, es portero, entre otros equipos del Real Cruz Celta de Vigo, un equipo gallego. Bueno, es un mensaje solo para recordaros que debéis de quedaros en casa, Seguramente con este pequeño gran gesto estemos venciendo al COVID-19. Os mando un abrazo a todos los vecinos de Ribeira y nada, deseando que pase pronto y ya sabéis, quedaros en casa. Muchas gracias y un abrazo a todos.
Ola veciñanza de Ribeira, son María Canosa, quero darvos as grazas polo voso esforzo nestes días tan complicados e tamén mandarvos moitos ánimos e moitos pulos para que continuedes neste camiño, porque só se estamos xuntos poderemos sair dunha maneira xeitosa o máis asiña posible. Así que moitísima forza para todos, intentad ilusionarvos coas cousas máis pequerrechas como fan precisamente os cativos. Un bico. Ola, son Paco Mareque, campeón galego de pesca, mestre e profesor da Universidade de Santiago de Compostela. Gravo este vídeo para darlle as gracias a todos os veciños e veciñas de Ribeira que, dun modo exemplar, se están quedando na casa seguindo as directrices deste goberno. Só todos xuntos podemos salir desto. E quero darlle as gracias moi especialmente a todos os nenos e nenas que sei que estades facendo un esforzo que non é fácil, moi especialmente a todos aqueles nenos e nenas que están en pisos e que non poden ter un espacio para facer un pouco de exercicio ou para botar unhas carreiras. Sodes uns campeóns, vos sodes os verdadeiros campeóns desta crise. En segundo lugar, me gustaría animarvos a todos a seguir así, só todos xuntos o poderemos conseguir. Sei que cada día é unha batalla nova, cada día conta, cada un de nós que nos quedamos na casa conta, e moi pronto volveremos a sair, volveremos a traballar, volveremos a xogar nos parques e volveremos a pescar. Así que animarvos a todos a seguir así. Ribeira, podemos xuntos. Gracias. No matter how much it hurts, they always go back.
Dios, non atopando cousa en que entreterse, farto de estar solo, cavilando sempre en forxar cadeas, traballos e pestes, a razón buscando e a causa en que pende que tan poucas almas polas portas lle entren, do seu paradiso deixando os verxeles, saíu de paseo certa mañá quente, do reuma e da gota por esparexerse. Como é xa velliño, e o coitado vese tocante á saúde moi pouco valente, cansouse aos 2 pasos, mas como ali a rentes topase un asento, sentouse e alegre por riba das nubes asomando a frente e a terra buscando cos ollos celestes. Corráspeta, Dixo, falando entre dentes, sentou co ese mundo que o demo me leve. debeu de atopalo, se o conto non mente, porque el dali a pouco quedou como a neve, cos ollos cravados que espantan e feren nun bulto que ignoro se é de home ou de verme. Mirou no despacio e viu que era un ventre, coas sedas vestido máis ricas do oriente, en solio sentado que envidian os reixes, en capa revolto de tepe das peles e ceibando saudables arroutos de enchente. Da terra, súa escrava, recolle os presentes, e sai algún louco que, probe ou rebelde, diñeiro non teña e a darllo se negue. O ventre que, mudo, falar sabe ás veces, tan só con que diga Pauliña no herexe, o herexe borrado da lista da xente. Ollando este monstro, Dios dixo entre dentes, Va, se tú és Petrus, que o demo me leve. volvendo ao outro lado súa testa solemne, mirou levantarse, rodeado de plebe que espera ao verdugo del ríndose mentras. O pau, a cucaña da festa dos xueces, e a vítima chega. Quizáis é un imbécil, quizáis naceu tolo, quizáis é inocente. Mellor que matalo, que a morte é o berce donde o home, gran neno, descansa para sempre. Mellor que matalo, tal vez conviñese metelo no fondo de 4 paredes, ou preso a unha argola que a terra o suxeite, mandar abrir montes e furar túneles, dicíndolle, sofre, traballa e mantente, e a libertad chora que ti non quixeches. Mas non, é preciso que morra o que peque, e o criminal morre, e o crime repétese. Parvo a tal escándalo, Dios dixo entre dentes, Se chesta xusticia, que o demo me leve. volvendo ao outro lado súa testa solenne, non lexos moverse, mirou de labregos un fato misérrime, de malas patacas mantidos con leite, máis ben que non homes, fantasmas parecen, de cota fozando na codia terrestre, toupeiras humanas que furan as eves, o sangue das velas perdendo a torrentes, traballanse en folgos, un chanque nedeles, traballan, e o froito que tras 12 meses de loita recollen dos eidos que atenden, metá para o dominio, metá para os lebreles do fisco e da curia, todiño lo perden, quedándose ao cabo de tantos riveses, sen pan para os seus fillos, nin gran para a semente. E en tanto na aldea todo isto acontece, leis hai, din os ricos, que os probes protexen. Que leis nin que rayos. Os dixo entre dentes, Se valen 3 pitos, que o demo me leve. non para aínda nisto que o chan lle ofrece, que a través mirando das súas gafas verdes veu deitarse mendigos que serguen marqueses, tal cras de escrituras firmar indixentes que ao cabo dun ano non teñen albergue, soldados cobardes chegar a ser xefes e a morrer sin gloria os máis grandes héroes. Xa por honrados os que honra non teñen, por santos os pillos, por xustos os febres, subir aos altares os que a forca deben e arrastrar carroza que neva un grillete, chegar a podrosos venteiros de aceite e comprar o ceo prestando intereses. Vendo isto, Dios dixo contra o seu chaleque, Se choutra vin nunca, que o demo me leve. con noxo deixando tantas cativeces,
aínda noutras cousas parou diolas mentes. Viu malos gobernos que falsos e aleves co xugo dos probes engordan e crecen. Cregos que feroces como a cans doentes co fusil ao lombo predican aos fieles. E ricos que roubando as gavetas enchen. Médicos das quintas que dan por enclenques mediante 4 onzas cando non son 7, mociños que ao cabo tocan o pendengue a seus pais perdendo co aforro que perden. Homes esfamiados, en porras mulleres, espigados nenos que non saben ler e, en fin, tantas cousas que non deben verse que Dios, arrepiado e as cruces facéndose, meteuse na gloria dicindo entre dentes: Se o fixen tal mundo, co Deus me leve.